Dibujos con conciencia social, comprometidos porque denuncian temas locales y universales. Es la obra de Suso Basterrechea, Irónica. También analizaremos sus propuestas escultóricas a raíz de su reciente exposición en la compostelana Galería Metro. Suso, bienvenido. Muchas gracias por haberte acercado desde Ferrol. Gracias a vos por la invitación. Apellido vasco. Ha vivido mucho tiempo en Sevilla y ahora vive en la ciudad que lo vio nacer, Ferrol. ¿De dónde eres realmente? Ben, a verdade é que son de Ferrol, non? Pero sí que é certo que o apellido vasco realmente é unha circunstancia, porque mi bisavó era vasco, eu non teño especial relación con Euskadi, pero sí que é verdade que pasé cerca de 10 anos en Andalucía, entón sí que durante moito tempo tiña un sentimento medio andaluz, sí. Pero, bueno, agora me atopo a gusto en Ferrol. ¿Qué te seduce más de tu ciudad? Pois cos anos o que non me gustaba de entón, que é a tranquilidade, non? É unha boa cidade para traballar e para ter unha familia, porque é unha cidade tranquila. É unha cidade dura, non obstante, non? Por as condicións laborais, é unha cidade industrial. Pero gustame iso de Ferrol. ¿Y te gusta viajar? ¿Cuál sería tu destino favorito? Antes me encantaba viaxar, pero agora, la verdad que cada vez viaxo menos e me dá pereza, logo me encanta. Adoro Ámsterdam. Nos últimos tempos teño conocido Ámsterdam, un descubrimiento, e a verdade é que me parece unha cidade feita ao tamaño do home, non? Xusta, perfecta, me encanta Ámsterdam. La ciudad ideal. ¿Y cuando viajas, sueles traer algo especial? Sí, pero supoño que cada vez menos. La verdade é que cada vez me influye menos o que atopo foda, por decirlo así, de mi vida habitual. ¿Han marcado mucho las mujeres tu camino? Sí, lóxicamente en todos os aspectos non, pero sí, é certo que además teño moito que agradecer tanto a miña nai, que foi moi pacente, e dende logo a mi muller, que cola que levo cerca de 15 anos, e a que ten que aguantarme, que é moito ás veces. Eu traballo na cocina moitas veces, estos dibuixos se fan na cocina, lo cual pode darte unha idea de como está dita habitación. Sí, pero ella encantada, supongo. Un museo que te haya impactado. Me gustou moito en su día o Museo Picasso de París. Non xa tanto pola obra en sí, sino que me pareceu un museo perfecto en canto a contido, a relación contido e continente, non? Ademais, un museo relaxado para visitar, polo menos en aquel momento que eu o encontré. ¿Y me puedes citar unha película que te haya dejado huella? Hai moitas. A verdade, teño fama, e é certo que soy moi mal cinéfilo. Me gustan películas moi malas, porque teño amigos con los que non abandono esa práctica. Pero sí que é verdade, por exemplo, a Soledade do Corredor de Fondo, que además hai un dibuixo que ten que ver con ela, foi unha película que me marcou, que me gustou moitísimo en súa época. ¿Y nos podrías citar algún refrán o dicho que recuerdes de la infancia? Non soy nada refranero, pero xa postos, pois eso de familia refranera, familia puñetera, non son moi de refranes, non confío moito nos refranes, sobre todo porque unos se contradicen con nosotros. Bueno, yo no me doy por aludida con esto último. Bueno, de no ser artista, ¿qué serías? Nunca me lo teño plantexado, porque o certo é que toda a miña vida, desde que son pequeno, mi vida xeirou en torno á arte. Tive a sorte de ter un avó que era un gran amante da arte, incluso en su momento tiña certas posibilidades económicas e tiña certa colección, entón a verdade é que nunca vin outra posibilidade que a arte. Sí que é verdade que me hubiera gustado ser músico. Sempre creí que esa relación directa que de alguna maneira marca a música entre el artista y el espectador siempre me dio mucha envidia. Pues pasamos a analizar la obra que nos ocupa en la compostelana Galería Metro y lleva por título Haciendo el amor en un coche bomba. A que alude este título? Pois a verdade é que eu, nos últimos tempos, casi sin darme conta, teño unha vida xea de... unha vida poliédrica, non? Ten moitas caras e o certo é que apenas encontro atopo tempo para mí. Tamén é certo que iso me obriga a ter unha vida moi axitada. Apenas teño tempo para pensar, casi funciono xa por
po distinto, e a verdade tampouco teño ganas para pensar xa, porque senón me entra o vértigo. Entón, ás veces parece que había a miña vida que vai a desplomarse definitivamente en cualquier momento, porque é certo que é vertixinosa. Entón me parece que de alguna maneira este título que é poético, non? Habla de antagónicos, dun lado o amor e outro lado a destrucción, pois ten algo que ver con esa excitación, esa pasión antes de a chegada ao fin definitivo, non? Do final, non? Facendo o amor en un coche bomba me parece como algo poéticamente desesperante, non? Desesperado. En toda esta obra, por cierto, una obra muy acumulativa. Los cuadros los dibujos tienen una disposición especial, es acumulativa, uno encima de otro, e incluso me parece que a lo largo de la exposición los puedes modificar a tu libre albedrío. O faremos. Vamos a ver, eu sou moi inseguro. Ademais, teño incluso feito alguna exposición con título seguro. Con el título, sí, ese, seguro. Que certamente sou moi inseguro. Eu me creei como pintor, pero certamente logo cheguei de alguna maneira a escultura buscando unha cierta seguridade, parecía que as cousas pesaban máis. Entón, o que teño o dibuixo para mí é que é algo moi frágil. Entón, co dibuixo, eu quixera facer algo perfecto, pero a verdade é que non son capaz. Se de alguna maneira alguén é capaz de facer algo perfecto, entón, de alguna maneira, veo que cada dibuixo ten moitos defectos. Entón, penso que a lo mellor, acumulándoos, pois esa imperfección pasa desapercibida, moitas imperfeccións, por alguna maneira, como as gacelas en la sabana, cando ven o león, que escapan todas xuntas para ver si non é capaz de centrar el tido león. Se nota mucho. Lo que sí se nota en estos dibujos es el peso del texto. Unos textos muchas veces moi irónicos. A que aluden esos textos? Ben, a verdade é que eu teño unha obra tamén co mi vida poliédrica, onde fan referencia a moitas cosas, a cuestións casi anécdotas da miña vida, cuestións políticas, cuestións sociais, tamén historia da arte contemporánea moi importante. Entón, o que pasou con o texto foi o seguinte: eu tiña, en un primer lugar, non tiñan textos, pero determinadas imaxes, cando empecé a traballar, por exemplo, con imaxes da guerra de Irak, a verdade é que eran especialmente dramáticas e de alguna maneira reducía moito a posible lectura que podía ter a peza, non? Entón empecé a introducir o texto xa casi como porque me abría novos campos e incluso permitía ironías novas, e a mí a verdade que xa teño unha vida moi dirixida no político, na vida real, entendía que quería unha obra moito menos panfletaria, vamos a decir, ¿no? Pero aunque el espectador vea una obra entonces, entre comillas, con contenido social y político. Sí, pero tamén, sí, é certo, pero tamén é verdade que hai moitas claves, algunhas das pezas incluso xa non sabe se estás de coña, se estás en serio, si realmente me interesa esa apertura de mensaxes para a xente. E despois, sí que é verdade que hai moitas pezas, casi todos os dibuixos teñen súa historia, pero é verdade que algúns son moi herméticos, é moi difícil chegar a cuál é o significado último, non? Ahora estamos viendo un homenaje claro a Joseph Beuys, sí, porque que representa a Joseph Beuys en tu obra? Me gusta moito Joseph Beuys por la maneira tan total, non tan alemana de concebir a arte, non? A arte e vida, todo xunto, de alguna maneira si me sento de alguna maneira algo identificado. Pero tamén é certo que o que le pasa a Joseph Beuys, como a cualquier artista de culto deste tipo, é que a propia mitoloxía supera moitas veces a propia arte, lo cual me parece que é un problema. Entón, o certo é que eu quería tornar ao dibuixo, pero non se me ocurría que facer con el. Entón, se me ocurriu un día empezar a hacer un pequeño homenaxe a Joseph Beuys, que acabo derivando por la rama casi graciosa, non sei, a última especie, además, unos dos leitmotiv de mi obra é ese coello vivo aprende máis que lebre morta, non? Facendo referencia a la famosa performance donde Joseph explicaba arte a unha lebre morta. De alguna maneira é un homenaxe sentido, pero cínico o con sorna de o que é un artista fundamental do siglo XX, ¿no? Sí. La disposición estamos con los dibujos, nos recuerda a los carteles. Bueno, de hecho,
esta obra y seguro ya la has expuesto en las calles de Ferrol, en concreto en el barrio de la Magdalena. ¿Cómo han reaccionado los transeúntes? Bueno, a verdade é que eu, sí, vamos a ver, eu son profesor, ao contacto con a xente nova, eu traballo un bachillerato de artes, para mí é fundamental. E a verdade é que encontrei formas de facer, eu teño moitos alumnos grafiteiros ou xente que realmente vive a rúa de outra maneira, entón, de alguna maneira, pese a mi edade, pois me activou un poquinho ese espírito rebelde, non? Sí, o que pasa é que nun primer momento, casi sempre, he posto orixinais, pero é decepcionante, porque o certo é que teño coleccionistas, entón sei de xente que ten 3 ou 4 na súa casa, e a verdade é que non me duraban nada. É dicir, eu estimo moito ese amor pola arte, pero o sentido que tiñan era estar na rúa. Entón, xente que iba con cútes, recortaba e os levaba para a casa. Teño chegado á casa de unha amiga mía e atopadme un cartel dos que tiña postos na rúa. Entón, últimamente sí que o que fago moito é traballar con cartéis editados como tal. Me parece que, ademais, para o tipo de obra que fago, como ben diste, ten moito que ver con a cartelería, pois a rúa é o seu estado natural. Sí, é o seu estado natural. También, paralelamente, hace otro tipo de obra. Y tenemos un ejemplo en galería, que es tu faceta escultórica. Y en la propia galería tenemos un elemento muy recurrente en toda tu producción, que es las lámparas luz. ¿Qué simbolizan? Pois a verdade é que para mí é un fetiche, no sentido máis clásico do fetiche. A verdade é que é un elemento que casi me dá sorte, non? O certo é que todo artista, supoño eu por lo menos sí, de vez en cando se encontra vacío ou parece que toda a súa obra non ten sentido. A mí me pasa, por lo menos. Entón, o que é certo é que sempre o que me gusta son estas lámparas, que ademais non están feitas por mí, sí que é verdade que as da galería sí ten unha manipulación, pero pois sí que é verdade que de sempre é como un elemento fetiche. A mí me gusta moito, ademais, ese aspecto industrial que ten no cableado, como dibuxa o aire. Teño dos versións, unha é esta de parede que va con unas barras metálicas e outra que directamente cuelgan del techo, dependendo moito da altura do espazo onde traballo. A mí, aunque esta obra é de dibuixo, sobre papel, sí que me gusta moitísimo o aspecto escultórico que a mesma obra de dibuixo ten. Se pode ver tamén, incluso na disposición amontonada dos dibuixos enmarcados, a propia textura de papel que ten o seu propio recorrido natural e demais. Entón, a luz non ten algo especialmente, non ten un significado especial. Sí que é verdade que me parece máxico todo aquilo que ilumina ditas lámparas, ¿no? Sí, y las instalaciones que tú creas con ellas. Vamos a hacer un pequeño paréntesis, Suso, porque vamos a escuchar la opinión de un compañero artista, Mauro Trastoy. Suso Basterrechea es un artista de Ferrol con ya una amplia trayectoria. Empezó con la pintura, luego tuvo una etapa en la que trabajaba con esculturas que se podían llamar post-minimal, con estructuras arquitectónicas, con mesas, casas, estanterías, etc. Y ahora recupera un poco la estética de los carteles. En ellas pues se ven, pues por un lado trabaja con dibujos, un dibujo esencial, un dibujo esquemático y directo, y con textos tratados con una tipografía grande y con mensajes muy directos. A la hora de instalarlos en cualquier espacio suele colocarlos empapelando paredes, de forma que crea una especie de horror vacui en el cual pues, como espectador pues, te sientes un poco abrumado porque todos esos mensajes se van solapando. Toca temáticas de todo tipo, sociales, políticas, autobiográficas, también pequeñas referencias al mundo del arte, en el cual pues, un poco se manifiestan obsesiones personales, privadas, etc., ¿no? Y toda su obra en general, yo creo que el nexo de unión es un poco la ironía con que trata todos estos temas. Como colofón final suelo comentar, creo que a la obra de Suso Basterrechea es un poco el producto de una reflexión sobre la locura de estar vivo, una locura en la que en mayor o menor medida pues, somos todos partícipes. ¿Tienes algo que añadir? No, dar las gracias a Mauro, que lo asalté
con isto, e ademais é unha excelente artista e un moi bo amigo, pero vuelvo a insistir, un excelente artista. Sí. Muchos amigos tienes en el mundo del arte. Ya has hecho cosas con Casigueiro. Sí, Casigueiro é unha persoa que a verdade é que é moi especial para min, porque o certo é que eu, cando tornei tamén de Andalucía, a verdade é que a arte ten un certo punto de reino de taifas, non? Non coñecía apenas a ninguén, e coñecín a Casigueiro, e a verdade é que sempre se portou moi ben comigo, e ademais eu son un gran admirador de súa obra, entón, perfecto, non? Supoño que teño amigos e teño enemigos, pero... Sí, de ti han hablado muy bien. El día de la exposición yo recuerdo que se daban cita por otra circunstancia y no se querían perder tu exposición. Bueno, porque de hecho tú has expuesto mucho, por Sevilla no digamos, Madrid y por toda Galicia, pero aquí en Santiago qué curioso, ¿no?, que sea tu primera individual. Sí, vamos a ver, a ver, o certo é que tampouco teño... Eu tiña unha traxectoria, empecé a exponer moi novo, que de repente trunquei de maneira persoal. Estuve 7 anos sin expoer, desde el 92, 93 hasta el 99, e tamén é certo que tampouco teño tido tantas exposicións, por lo menos teño exposicións en espazos moi localizados, non? Supoño que tamén, de alguna maneira... Bueno, pero grandes espacios, oye, sí, localizados, sí. Porque la Torrente Ballester te ha hecho una gran... No, sí que, vamos a ver, sí, no, sí, sí. Estoy encantado de mi trayectoria, é dicir, ademais, cada un fai o que pode, non? Pero sí que é verdade que penso que son, que de alguna maneira teño algo de artista de artistas, non? Esta xente que ao mellor non é tan coñecida para o gran público, pero sí que é verdade que teño o respeto do gremio, o cal para mí é importantísimo, evidentemente. Claro, moi importante, cuando hacen de uno textos tan bonitos como el de Antonio Garrido. Sí, tamén é certo. Sí. Antonio, con que traballei moito tempo, levo moito tempo traballando con él na súa galería, ¿no? En la Galería Pardo Bazán de A Coruña. Sí. Bueno, pues ahora ya con esto, pues no sé si retornar tus inicios, porque ha comentado antes que se inicia en la pintura. Y ese gusto por el paisaje lo has llevado después, posteriormente, a tus instalaciones, con esas varillas de maderita. É curioso, non? Porque eu, unha época que non sei por que, tiña dos obsesións. Por un lado era el minimalismo, e por outro lado era el paisajismo británico, non? Costable, fundamentalmente. E de alguna maneira creei aí unha especie de mistura donde, de alguna maneira, el minimalismo, bueno, ten moito de paisaxe o minimalismo, non? Porque é verdade que é esa presenza, únicamente, non? Sí, o que falas de unha serie con a que empecé a traballar e que ten moito que ver coa paternidade, non? A paternidade para min foi... É a verdade que eu non tiña pensado a posibilidade de ser pai, non por nada, sino que non sou unha persoa que prepare moito miña vida, e de pronto un día me atopei sendo padre. Ademais, vi o momento do nacemento e me pareceu algo especialmente natural. Entón empecé a facer dos tipos de obras, dos traballos. Uno se chama Invernadoidos, como falabas, casitas invernaderos, e outros casanidos, que era, de alguna maneira, o que tiña era espazos donde se protexía, se buscaba el clima, la luz, o máis axeitado para protexer a vida. E de alguna maneira sí que é verdade que nesa maravilla que é a paternidade, cando ves un recién nacido, o que é certo que automáticamente das conta, por un lado, a beleza que ten, pero por outro lado, a fragilidade, non? Entón, eu facía unha obra que, mediante a protección da fragilidade, esa mesma fragilidade quedaba moito máis remarcada, non? E ten que ver con eso, con lo que falas de Invernadoidos, e incluso de Casa Nido, non? Introducía elementos naturais, de feito utilizaba, naturais realmente non se pode decir, porque eu traballaba con os invernadoidos, consistía en unha vadilla, de las que se venden de alguna maneira para bricolaxe, e logo unha estrutura metálica sempre, que protexía esa aparentemente frágil ou natural vadilla, que non era natural realmente, non?
Bueno, suponemos, como decía Mauro, que con esta obra autobiográfica y con tus niños siempre metidos por ahí, ya nacen, tus hijos nacen con una sensibilidad especial para el arte. Bueno, non creas, vamos, non sei, Pablo, que é o maior, a verdade é que o tempo que xestioné o Torrente me amenazou moi seriamente con chegar a prenderle lume, porque o certo é que é unha actividade a veces ingrata para os que te rodean. Ben, eu non teño especial intención de tratar de transmitir isto. O certo é que entendo que eu nací contracorrente, miña familia son todos militares. Militares, lo que debió de Sí, suponer la Marina, que... la Armada lo que debió de Invencible suponer de que... Ferrol, non? Entón, nunca tive problemas, tamén é certo que foron moi comprensivos comigo nesto, pero é certo que non teño a intención de impoer determinadas cuestións a mi familia, non? Pero bueno, han sido sempre moi respetuosos, eso é o certo. É certo que ven, atopan esas cousas polo medio de su cotidianidade e sempre a tratan con certo respeto, con certo mimo, non teño problemas con eso. Sí que se impusieron otras cuestiones cuando Suso deja la dirección del Torrente Ballester, porque realmente debería de haber interferencias políticas en la gestión de un centro de arte. Ben, o certo é que, de alguna maneira, eu tamén puse esas interferencias políticas. Vamos a ver, eu traballei para un partido determinado, que é un bipartito, e cando dito partido foi expulsado, a mí me ofreciron seguir. O certo é que eu tiña un compromiso con eles, un compromiso que en principio era artístico, como ben dis, pero tamén entendí que a cultura trascendía, lo político trascendía, ou era máis importante, formaba parte desa cultura, entón entendí que mi presenza, que tiña certo significado, por lo menos para pouca xente, pero para alguna xente, remataba con ese período. Non, eu penso que o que sí que é certo é que un centro como o Torrente de Ballester, en Ferrol, que é un oasis dentro da nosa cidade, onde se pode encontrar a xente que se pode encontrar realmente algo distinto, pois tiña que estar moi blindado e moi defendido. É inevitable porque lamentablemente nos últimos tempos o sector privado da cultura na nosa terra é frágil e de alguna maneira temos demasiada dependencia do sector público. Eu entendo que o sector público, eu son un gran defensor do público, indudablemente, non? Pero entendo que o sector público ten que velar por dita cultura, pero tamén entendo que me gustaría, e espero que esta crisis traiga consigo, unha actitud moitísimo máis rebelde e radical por parte da cultura en sí con respecto a esa dependencia. Vale. Vosotros propuestas radicales por Ferrol tamén las hacéis. Véanse las jornadas de poesía salvaje. Sí, a verdade é que tamén foi unha aposta que cando eu era asesor de artes plásticas de un grupo de poetas ferroláns, Guillermo Ferrandiz e Carlotti, en colaboración con el que era el asesor de artes escénicas, en xeral de asesor de cultura, Marcos Lorenzo, eu traballaba para a Izquierda Unida, pois que levaron a cabo e que era realmente distinto e radical. Ferrol é unha cidade, ou é unha cidade moi anclada en un pasado ou unha forma de estar moi anquilosá, é unha cidade deprimida porque a de verdade é que é unha cidade industrial que ha sido machacada unha tras outra vez por distintas reconversións, pois nós queríamos que Ferrol tivera outro pulso, tivera outra rebeldía, volvo a insistir, e a verdade é que foi unha experiencia francamente bonita que continúa dándose, non sei se este ano é a quinta edición, penso, non estou seguro, a poesía salvaxe na rúa, non? Unha experiencia que a verdade é que non atopa todo o respaldo popular que eu penso que merece, pero sí que é certo que tiñe de algo especial nosas rúas. Pues que sigáis tiñéndolas. Para terminar ya, Suso, simplemente una obra que consideres fundamental de la historia del arte y por qué. Unha obra que considere fundamental da historia da arte.
Pois supoño que, vamos a ver, tampouco quero pecar aquí, e voy a ser moi pouco original, non? É certo, vamos a ver, eu cheguei a certa modernidade pese a min, eu son un gran respetuoso, a mí me gusta a arte clásico moitísimo, pero que sí que é certo que obras como la de Duchamp, del famoso Dinario, pois marcaron outras maneiras, queriendo matar ou rematar a arte, marcaron outras posibilidades e incluso a democratización da arte en canto a que moitas veces non depende desa habilidade manual que con gran dificultade é un poquinho adquirido, non? Penso que é unha obra fundamental, sin dúbida. E unha obra, un libro que pudieses recomendar a un buen amigo? A mí, logo cayó en desgracia en mi entorno, non? Pero é certo que cando era rapaz, hubo un libro que me gustou moito, que foi de Céline, que era Viaxe al fin da noite, non? O viaje al fin da noche, que é verdade que logo conecín parte da biografía. Tamén é certo que son un gran pecador, é dicir, está cheo de defectos, con lo cal entendo moitas veces os defectos dos demás, non? Foi un libro que me gustou moitísimo. Bueno, pues a nosotros nos ha gustado muchísimo que hayas compartido este tiempo con nosotros. Gracias. Gracias a vos. La obra de Suso Basterrechea supera sus propios límites, un work in progress, un trabajo acumulativo, de denuncia, una obra reivindicativa. Y si no, compruébenlo ustedes mismos en la compostelana Galería Metro. Nos vemos aquí la próxima semana para seguir hablando de arte.